Vas oñas mar, mantén os prezos asequibles nos seus produtos a pesar da subida xeral. Desde o establecemento ofrecen grandes ofertas como a da merluza austral a 6,95. Vas oñas mar continúa a súa aposta por satisfacer as necesidades primarias dos clientes. Neste caso, sinalan que a pesar da alza dos prezos, desde o seu establecemento seguen apostando por manter os produtos a uns prezos asequibles para axudar aos cidadáns de cara a súa compra. Pois as ventas notouse, bueno, como en todos os sitios, con unha subida dos precios, un pequeno baixón, estamos aí, bueno, intentando sempre poñer os precios máis axustados posibles. De feito, ahora mesmo temos 4 ofertas en tienda, hai algúns produtos que nunca estuvemos tan baixos de precio, estamos intentando, bueno, pois axudar un pouco ao cliente tamén con todas as subidas que hai, nos intentar facer ofertas e ter precios estables para os nosos clientes. Así están aplicando ofertas en grandes produtos, como é o caso da merluza austral, gallo, fletón e outros moitos máis. Esta semana, por exemplo, temos a merluza austral, que a temos a moi bo precio, a merluza grande de sobre 2 kilos, que a temos a 6,95, é un moi bo precio. Temos o gallo dos nosos barcos a 3,95, o fletán tamén está a 3,95, temos pulpo roto a 12,50, bueno, temos aí unhas cuantas ofertas. Esta semana empezou hoxe unha oferta de leite a 0,85, bueno, estamos intentando, pois, no que podemos, pois, darlle ao cliente o mellor precio posible. O certo é que en Vas Oñas Mar agardan que de cara ao verán aumenten os clientes coa chegada aos turistas. A Semana Santa notouse un pouquiño un aumento de afluencia polo turista que ven pola zona e ora de cara ao verán esperamos que tamén, en principio, danse unhas previsións que vai haber, bueno, máis turismo este ano, a hostelería vai poder traballar e aquí en tienda esperamos tamén poder traballar un pouquiño mellor e, bueno, atender aos nosos clientes de sempre, que son o principal de todo o ano e despois ao turista darlle o servicio que buscan. Coa pandemia xa atrás, en Vas Oñas Mar comezan a reactivar os repartos á hostelería, que xa traballan con máis tranquilidade. A hostelería, as ventas á hostelería, notase con respecto ao ano pasado que poden traballar mellor, que teñen maior afluencia de clientes, notase un pouquinho unha subida, pero claro, a xente está frenada tamén polos precios, pero sí que un pouquinho notouse. A ver, de cara ao verán, todos din que esperan un verán bo, a ver como se dá. Desde Vas Oñas Mar, pois, distribuímos bastante por aquí pola zona a hostelería, a zona do Barbanza, e ahora estamos en Vila García, pois estendendo tamén por todo Vila García, Cambados, Ogrove, Isla de Arousa, estamos un pouco distribuindo por alá por toda a zona. E aquí en Ribeira e Noia, chegamos a Muros tamén a distribuir a hostelería. Agora cada vez máis preto de San Xoán, desde Vas Oñas Mar están ultimando a chegada de sardiñas, que estarán a un módico prezo máis probable. Ahora mismo neste tempo o que máis vai demandando é peixe. Ahora, bueno, estamos nun mes que demandan moita sardiña e costilla, que estamos intentando conseguir sardiña daqui da costa, que xa temos a palabrada para poder ter para San Xoán, e despois a costilla que sempre se usa ahora para San Xoán. E de cara ao verán esperamos un pouco empezar a traballar máis marisco dentro do que temos, cigala, bogavante, vieira. Despois temos o camarón cocido polar, que tamén está moi ben. E, bueno, empezamos a traballar algún produto novo, como é o langostino banamei cocido. E despois, bueno, os restos dos produtos, gamba pelada, e máis boi de gran sol, que sempre salen, sempre é un acerto. E o gambón, que xa é de sempre, que iso sempre se acerta. E a sardiña, estamos esta semana, deberíamos de empezar a tela, que é a sardiña de aquí, para que collela o máis cerca da fecha posible, para que estea ben de grasa, para poder asar. E a sardiña, a costilla, criollos, temos costilla de ternera tamén. E, bueno, despois algo para poñer para picar, sempre un marisquiño, sempre ben, un camarón cocido, un langostino banamei, que xa vai listo, solo é de descongelar a listo, así para picar mentre que se está asando, pois sempre está ben. Todos estes produtos proveñen de diferentes zonas, na súa gran maioría do Gran Sol, garantindo así a súa calidade. Sí, nos en principio intentamos sempre traballar a maior calidad, a precio máis asequible posible. E, bueno, normalmente traballamos casi todo o marisco, casi todo de Gran Sol, a non ser que sea, por exemplo, o gambón, ten que vir da Argentina. E, bueno, hai produtos dese estilo que veñen da zona de lá e despois a maioría todo de Gran Sol. Vas Oñas Mar conta con establecementos, ademais de en Ribeira, tamén en Noia, en Vila García. Bueno, a tienda de Noia está funcionando como sempre, como a esta, notamos un pouquinho baixón un pouquinho, pero estamos funcionando tamén. E ali temos os produtos como aquí,
En congelado temos o mesmo, tamén un pouco de todo, de gambón, cigala, temos tamén costilla, imos a ter sardinha en canto nos chegue, xa distribuimos a todas as tiendas, seguir funcionando e esperar que os clientes nos veñan e podamos seguir funcionando. En Vila García estamos, bueno, facendo promoción tamén, está empezando a collerse, está indo a máis, pero bueno, hai que dalo a conocer, que nos conozca a xente, porque por ali non somos moi conocidos, pero estamos empezando a funcionar. Os clientes que veñen salen moi contentos, porque intentamos sempre a mellor atención ao público, é unha das nosas fuertes, e aparte a calidad do produto. Entón, claro, eso a xente sempre agradece.